Pasaxes históricas, pezas históricas, todas elas relacionadas co ámbito da medicina. Son as que se expoñen estes días, hoxe por hoxe en Ferrol, tamén na Coruña e quen sabe se por máis cidades da provincia, con motivo do 120 aniversario do Colexio de Médicos desta provincia. E hoxe nos acompaña o comisario desa mostra, Ricardo Gurriarán. Moi boa, Ricardo. Boas. Moitísimas grazas por vir esta noite hasta aquí, hasta V Televisión. A vos. 120 anos, que dicíamos, 120 anos de medicina. Que difícil debe ser resumir nunhas poucas pezas, nunhas cantas liñas, dicíamos, en máis dun século de medicina. Pois sí, efectivamente, é bastante difícil resumir en unha mostra de 30 paneis, pois cada un dos episodios ou cada un dos pasos que se foron dando na asistencia sanitaria, con uns personaxes de moita relevancia no terreo médico, con unha singularidade da provincia moi especial que penso que é a única provincia que reúne ser a maior con kilómetros de costa da península, ter unha factoría formativa de médicos como a Universidade de Santiago e unha cidade departamental como é Ferrol. Esta singularidade dalle unhas características moi peculiares a esta mostra que, bueno, o esforzo do Colexio Oficial de Médicos da provincia da Coruña foi grande para conmemorar estes 120 anos de existencia e esta mostra remata un ciclo de actividades relativa á existencia do Colexio. Eu diría que a mostra que estivo unha primeira estadía na Coruña, na sede oficial do Colexio, que foi moi ben acollida pola sociedade coruñesa, unha mostra divulgativa, onde, en primeiro lugar, en Coruña, houbo reproducción de unha sala de cirurxía, do Sanatorio de Oza, concretamente. Houbo moitísimas pezas da facultade, do Museo da Facultade de Medicina, o Museo da Anestesia, pezas de particulares que colaboraron e, sobre todo, o fondo bibliográfico que posúe o Colexio. É dicir, en 6 vitrinas foron expostos e están en Ferrol neste momento hasta final de mes todo o fondo bibliográfico, desde obras do 19, obras de traballos de galegos e incluso todo o que foi o aparello digamos divulgativo do propio colexio e incluso libros de xente moi importante da provincia con dedicatorias ao colexio. Nesta mostra colaboran o CHUAC, a Real Academia Galega, a Facultade de Medicina de Santiago, pero tamén particulares e familiares de médicos. Supoño que é difícil destacar unha figura solo, pero sí entre as máis destacadas de médicos que deron forma a esta historia estes 120 anos e que seguramente moita xente desconoza. Cales destacarías ti, Ricardo? Os máis sobranceiros, ao meu modo de ver, son Roberto Novoa Santos, o coruñés Novoa Santos, que destacou ata os anos 30 e a súa morte prematura en 1933 por ser un dos endocrinólogos primixenios e por ser un internista e un clínico de moita calidade. Roberto Novoa Santos foi catedrático en Santiago, rematou a súa carreira en Madrid por unha enfermedade que o levou por diante, o mesmo que Rodríguez Cadarso, con unha diferencia da súa desaparición dunha semana, neste caso un accidente. Cadarso foi reitor da Universidade de Santiago e foi, digamos, o principal baluarte da modernización da formación médica en Compostela. Eu citaría máis xente, é dicir, non podo esquecer a un Enrique Hervada en Coruña, que tivo un papel moi relevante na sanidade da época, tampouco un Santiago de la Iglesia en Ferrol, e, bueno, podría citar unha nómina moi ampla. Pero, bueno, independentemente de citar as persoas máis relevantes dentro do campo da sanidade,
Hai outros aspectos como é a sanidade militar, como é a sanidade na Armada, como son outros colexios que, digamos, na restauración, nos primeiros momentos do asociacionismo corporativo, xurden en Noia, en Santiago, en Ferrol, con unha vida bastante prolongada e que non se unificaron hasta a segunda década do século XX. Os inicios do colexio, da man de Pérez Costales, republicano federal e, digamos, unha persona moi relevante. Foi o primeiro presidente que tivo o colexio de médicos, que creo que tivo un final non precisamente positivo. Que lle pasou a Pérez Costales? Pérez Costales, bueno, é dicir, Pérez Costales, como sabedes moi ben, e últimamente se puxo en valor o contacto cos Picassos, empezou pois con un labor asistencial beneficente, facendo moitísimas obras sociais, pensando nos máis desfavorecidos, pero, bueno, foise deteriorando pouco a pouco ata a súa desaparición. É dicir, tivo un papel relevante nos 2-3 primeiros anos do colexio, nada máis. Falamos de médicos que, agora tamén, por suposto, pero xa daquela iban máis alá do concepto de médico, que se metían en política, que resolvían, dices, pois, asuntos sociais, que facían de asistentes, de abogados. Claro, é dicir, antes, cando falei das características da provincia, é dicir, a sanidade da provincia da Coruña ten moito que ver co seu porto. A sanidade exterior foi un receptáculo moi importante de mercadorías, de pasaxeiros, de tránsito e ao mesmo tempo de levar a moitos pasaxeiros para a emigración. Entón, a sanidade exterior do porto da Coruña ten unha relevancia especial. Naquel momento do comezo do colexio, estábamos en pleno período de guerra colonial, é dicir, a cirurxía, o seu principal campo de operacións foron as guerras. Se foron primeiro a guerra de Colonia, despois continuou ca guerra de Marrocos. Os soldados que desembarcaban aquí e que había que atender. Efectivamente, os soldados e logo o desplazamento dos médicos coruñeses. Por exemplo, nas pasaxes a América como médico ou como sanitarios de a bordo, ou ben desplazarse aos focos onde estaban os campos de batalla. Que supoño que atendían, a parte de graves lesións de guerra, pois enfermedades que quizáis non coñecían ata ese momento. Efectivamente, deches no que é unha cuestión clave, que son as enfermedades infectocontaxiosas. En Cuba, no trópico en xeral, en Filipinas tamén, e logo en Marrocos. Para os médicos foi, xa digo, o principal campo de operacións para os avances médicos, sobre todo en cirurxía, e logo tamén para os principais avances en tecnoloxía, en técnicas avanzadas e en todo. É dicir, eso foi fundamental. E logo, que claro, os portos galegos, como sabes moi ben, son os máis próximos a ultramar, e estes portos foron todos os derrotados de Cuba, se se pode chamar así, pois chegaron prácticamente polo Porto da Coruña. E en ese sentido, houve que organizar unha Cruz Vermella en Coruña, unha serie de infraestructuras que non había en Coruña naquel momento, que se tiveron que adaptar vellos hospitais, como os hospitais de caridade, ou como outro tipo de patroados que funcionaban desde a Idade Media para reconvertir. Outra cuestión un pouco máis adiante foron os dispensarios antituberculosos, que tamén se foron reconvertindo e que se foron construindo pouco a pouco. É dicir, o que son as enfermidades infectocontaxiosas, no momento do nacemento do colexio, foi o que marcou de algún xeito o que era a asistencia sanitaria. E unha asistencia sanitaria que pasou de ser beneficente, é dicir, para os máis desfavorecidos, a nestes 120 anos pasar ao que é a medicina universal para todos. Paradóxico que unha situación tan cruenta como unha guerra poida axudar desa maneira tamén a que evolucione a medicina. Hai outro campo de actuación, outro campo de batalla, entre comiñas, non moi lonxe da Coruña, en Santiago de Compostela, que ten que ver co movemento de peregrinos. De que maneira axudou tamén o camiño a que evolucionase a medicina, Ricardo? Pois, en gran medida, o primeiro gran hospital é o Hospital Real, que nace de hospital, o Hospital dos Reyes Católicos actual, nace de hospital de peregrinos.
e foi o primeiro sustento práctico da formación médica en Santiago, como todo o mundo sabe, ata 1953, que se reconvertiu logo en hostal. Pero o mesmo se pode decir en determinadas vilas do camiño da provincia que se foron redactando. Estou falando de Arzúa, estou falando de Betanzos e estou falando pois ata de cidades como Coruña e Ferrol tamén que se foron readaptando en función das necesidades do momento. Si ben o gran boom organizativo xurde a partir dos anos 20 a organización propia, porque o que son o asociacionismo corporativo que xurde na etapa digamos, liberal dentro da restauración, dá moitos pasos adiante, se inmiscuyen socialmente nas cidades onde están enclavados, e de algún xeito tamén son piares clave para organizar a sanidade. Ao Estado liberal interésalle que se organice e que se regulamente o que é a asistencia, da mesma forma que os médicos e na súa práctica tamén queren unha regularización. Entón, hai unha simbiose e se produce certa regulamentación para determinar que tipo de asistencia, nun momento tamén en que se están construindo as cidades modernas, saneamentos, avaliación de augas, augas fecais, traídas de augas, e todo isto, de alguma forma, os médicos teñen moito que ver en todo isto, e o colexio participa en moitísimos eventos. Hai un moi famoso, unha asociación, unha especie de asamblea dos colexios médicos que se celebra en Coruña no ano 33, coa presencia de Casares Quiroga, coruñés de pro e naquel momento diputado. Falas, Ricardo, de momentos políticamente amables, digamos, para a medicina, pero tamén houbo etapas máis oscuras nas que o réxime non axudou precisamente á modernidade. Pois non, precisamente o que foi o gran apagón do que supuxo a Guerra Civil e a posguerra, pois tivemos a moitos médicos, ou digamos, o máis granado da docencia médica no estranxeiro, no exilio, fundamentalmente en América. Outra xente quedou desprazada, si ben é verdad que, a voluntariedade na guerra en ambos bandos foi unha profesión vital no que é a asistencia de feridos nas frontes de batalla, e logo, pois, houbo un período, digamos, de paréntese, tanto na conexión internacional cos grandes organismos, a diferencia do que houbera anos atrás, por exemplo, o que era a asistencia viña na Constitución do ano 31, o tema do dereito a ter asistencia médica viña reflectido na propia Constitución. Hubo uns 40 anos, pero, nos anos 50 hubo unha certa apertura, a xente puido, de alguna forma, sustentar ou ampliar a súa formación no estranxeiro, e hubo entre os que estaban exiliados e outra xente que tiña contactos, pois se empezou a xenerar de novo un contacto co exterior. Dese apagón se foi superando pouco a pouco e logo, nos anos 60, pois, desde a chegada de moita xente que veu de fora xa sin ningún problema, a logo, na democracia, ter o primeiro Ministerio de Sanidade específico, a sanidade universalizada, o progreso desde os anos 70, desde a transición para aquí, pois foi espectacular, espectacular. Foron períodos, estes 120 anos, de moi convulsos e de moitos cambios en regímenes políticos e que, en definitiva, quen marca o que é a política sanitaria, quen está en cada momento. Eu, quero celebrar e quero felicitar o colexio por esta iniciativa moi interesante e que, como ben apuntaches, comezou en Coruña, sigue en Ferrol e probablemente tiña un pouco máis de percorrido.
pois ou allá outros cidadáns de outras cidades como podan ser Compostela ou a que sexa poidan disfrutar desta mostra que digamos hai que vela in situ para bueno, ollar todas esas curiosidades das que falábamos, esa sala quirúrxica, esos sistemas de anestesia antigos, microscopios, máscaras quirúrxicas, bueno, que ten moito que ver esa mostra. Ricardo Gurriarán, comisario da Exposición 120 anos de Medicina en A Coruña, non temos tempo para máis. Moitísimas grazas. Gracias a vos. Un placer. Marchamos, señores e señoras, quedan como cada noite con Vía V, nos voltamos mañán a iso das 9:05. Adeus.